Acompañada da presidenta de Portos, Susana Lenguas, o alcalde Manuel Ruiz e o patrón maior Xosé Antonio Pérez, a titular de Mar comprobou a boa marcha dos traballos que teñen como finalidade a reordenación interior da lámina de auga do Peirao. A actuación cun orzamento de 1,2 millóns de euros inclúe a ampliación dos pantaláns de descarga para buques pesqueiros, o das embarcacións auxiliares de acuicultura e tamén o das náutico-recreativas. Entendemos que con esta actuación, máis que a que se está facendo do outro lado en frente á Lonxa Nova, pois queda completado toda a situación dos atraques para todos os profesionais do Mar de Ribeira. Esperemos que as obras pois sexan do interés do sector. Estamos dotando cos millores materiais e tamén con equipamentos de torretas que teñan suministro de auga e de electricidade. Terán os portalós de acceso tamén unha aplicación dende o móvil para que poidan únicamente utilizalos as persoas que teñan que entrar a atracar nas súas embarcacións, e con isto, pois, bueno, eu creo que estamos traballando tamén na millora de integrar os portos e as cidades, que é algo no que dende o ano 2009 pois nos puxemos como obxectivo. O alcalde agradeceu o investimento da Xunta, que así dá resposta a unha bella demanda do sector do mar. Foi unha das primeiras cuestións que o patrón maior lle plantexou, e por iso de verdad que nos parece moi importante para a reorganización e sobre todo tamén para a seguridade do que eran os nosos mariñeiros, así que simplemente esperamos continuar con ese diálogo fluido que ao final é o que fai do conocimiento dos problemas poderlle dar solución. Esta actuación, xunto coa que se executa actualmente tamén nas Carolinas, que busca a reordenación da zona, supón un investimento de Mar en Ribeira por riba dos 2 millóns de euros.